Por fin chega ao Parlamento a iniciativa Xabarín. É o resultado da movilización de centos de persoas voluntarias, de centros de establecementos comerciais e, con resultado final, de máis de 33.000 sinaturas que fixeron posible que hoxe se debata no Parlamento. O que se debate é, por fin, unha vez e para sempre, a exclusión do galego das nosas televisións e a exclusión do galego do audiovisual. Que exista dobraxe, que exista lexendaxe, que exista audiodescripcións e, sobre todo, que exista unha canle infantil e juvenil temática, Xabarín, para que os nenos e nenas poidan gozar de contidos en galego. Asumimos esta proposición porque pensamos que Galicia non pode quedar atrás, nin Galicia, nin as galegas, nin os galegos. As familias queremos ter os mesmos dereitos que en outros lugares, non? Porque queremos que os nosos fillos e que as nosas fillas socialicen en galego, gocen en galego, que tamén se pode facer. Acreditamos en que se trata dunha iniciativa transformadora, pois reclama a reparación, injustiza e dignidade. Acrecentar a oferta audiovisual de contidos de calidade en galego de forma continuada para a infancia e a mocidade. O que, en definitiva, se trata aquí é o dereito que teñen as nenas e os nenos galegos de que os medios públicos de comunicación audiovisual lles ofrezan contidos de formación e entretenimento na súa lingua materna, ao mesmo tempo que estamos tamén desta maneira promovendo o uso e o coñecemento desa lingua.